Xa non saben o que facer. Dende hai un mes aproximadamente os cartóns acumúlanse nos contedores existentes nas instalacións do camping. A pesar de solicitarlo en máis dunha ocasión, a empresa Coregal, que se encargaba da súa recollida, non aparece, dando infinidade de desculpas para non facelo. Molestos porque levamos un mes xa así, que os señores de Coregal douselles por non querer vir a facer o que era normal dentro de un parámetro de boas relacións, e deixaron de vir porque sí, sin máis. Nós falamos con un señor que parece ser que é o gerente, un tal Jesús, e díxonos que tiña, primeiro, que tiña o personal de vacacións, segundo, que non tiñamos contrato. Oiga, aquí veñen, collen o vidrio, e non fai falta contrato, porque lle están sacando un beneficio. Hai que ter en conta que esta empresa é unha empresa de utilidade pública, polo tanto, se hai un sector, como por exemplo no noso caso, que estamos acumulando aí, non é porquería, pero é cartón, de alguna maneira, pois olles, cando estaba de precio alto, pois viñan, nadie lle pideu nada, ni nadie lle dixo nada. Parece ser que agora o problema é que o precio do cartón está moi baixo. Ante a negativa por resposta, dende a dirección do camping xa buscaron unha solución. Puxéronse en contacto co Concello de Ribeira e a empresa que se encarga da xestión do lixo no municipio pasará nos próximos días a recollelos. Gracias a Ramón Doval, que se comprometeu, o sea, o concelleiro de turismo de Ribeira, comprometeuse a que pasado mañán vai vir un camión e vai levar todo isto. Para o responsable do camping, a situación está a danar a imaxe do establecemento, o único destas características que ten a Q de calidade turística en toda Galicia. Pensamos que a imaxe dun establecemento que é o único que ten a Q de calidad turística en toda Galicia, isto desde logo non é de recibo. Alguén ten que tomar medidas e alguén ten que solucionar o problema. A min si me dice, oiga, es que non vamos a recogerles máis el cartón, eu buscaría outra alternativa, collería unha prensa, ou bueno, ou veríamos de facerlle tal. Pero un jueves, no, hasta el jueves no vamos, outro jueves, no pueden ir hoy porque non sei que. Parece que están tomándonos o pelo.